Vaise a Capela da Virxe das Areas, que é a primeira romería, digamos, importante do Ribeiro. Ainda que está o San Bieito 21 de marzo, as Areas é o luns de Pascua, pero esa é unha festa grande. A Virxe das Areas é moi milagreira, e é tamén cando empeza en serio a campaña da viña, da viticultura. Entón, para os viticultores todos esa festa era unha festa de referencia, non? Para os devotos da Virxe pedirlle que haxa unha boa colleita. Entón, este cruceiro, que, como digo, é un dos máis antigos que hai en Galicia, un cruceiro do século XVI, Claudio González Pérez, que é un historiador que o documentou moi ben, contanos que en torno a este cruceiro unha historia de amor, de paixón, un Romeo e Julieta de Galicia. O Romeo e Julieta de Galicia era Bastián e Rosaura. Bastián e Rosaura, que ademais, non sei se tendes oído falar desta publicación en galego, a primeira que houve, no século XIX, que é o tío Marcos da Portela. Marcos da Portela foi o primeiro semanario que se publicou, estaba a risco detrás, estaban un poquinho os intelectuales da Atenas de Galicia, que era Ourense, e logo publicaron moitos escritos. E un deles que publicou foi un escritor marsidán que recolleu unha historia dunha señora de Lentille que lle contou esta digamos, paixón amorosa entre dous mozos nos quais os pais non querían que se xuntaran. Un era Bastián era de Roucos, era fillo, eran viticultores, e outra era Rosaura, que tamén o pai era viticultor, era de Cuñas. Rosaura parece ser que era unha beleza indescriptible, e Bastián era un mozo moi arrido, e entón desde pequeniños foron ao colexio xuntos. E desde pequeniños sempre tuveronlle moita fe un ao outro, estaban prácticamente namorados, estaban namorados, pero as familias non se levaban ben entre elas. E o pai de Rosaura non quería que andivera co mozo. Entonces, daquela época, un médico que veu pa Cuñas, bueno, facía a zona, estaba en Leiro, andaba entre Vieite, Cuñas e Leiro, e, bueno, pois este médico, pois, era un médico. Entón, o pai de Rosaura viu que o médico interesábase moito pola filla, que era unha beleza, e empezou a facer as beiras, pero ela non lle facía caso. Nin a ela, nin a el, nin ao médico, nin a ninguén. Entón o pai dice, pero mira que o médico que quere e tal, mira que... E non había maneira. Entón, claro, dixo o pai da Rosaura, teño que facerlle sacar esta rapaza da cabeza ese mozo. Vou facer todo o posible. Entón foi falar co secretario de Cenlle, que era primo del, e falou con el para que o chamaran a guerra, a ver se o chamades a guerra. Entón, cando o chamaron, o Bastián dixo, vou ir a guerra. Colleu, e entón despediuse da Rosaura, que quedou aquí desmayada totalmente, porque eu voume contigo, non te podes, eu vou desertar, eu non vou a guerra, non teño por que ir, non vou combatir por el, a mí dicía, por el rei, non vou combatir por o rei, non vou, eu marcho, voume. E marchouse, desertou, e non se soubo nada dela. Entón ela quedou durante unha semana, tuveron a que vir, coller, estaba ida, estaba máis morta que viva, estaba desolada totalmente. Esa noite pasaran a xuntos, pero ao día seguinte ela apareceu desmayada nun camiño aquí entre Cuñas e San Lourenzo, que hai un camiño que baixa, e o pai pois levouna, veu o médico, todo tipo de atencións, non había maneira. Entón, ali, ao cabo dun mes, dous, o médico redoblou tal, e entón, claro, ela notou que estaba preñada. Entón, ao final, claro, o pai xo, pero mira que tal, para ver que vai facer, mira que o médico tal, e patatín, e patatán, e efectivamente, pois, ao final, fixo que se casara co médico. Pois, ao cabo dun ano, máis ou menos, bueno, tiñan xa unha nena, o médico aceptou na de grado, porque estaba, vamos, a Rosaura era unha beleza. E nada, todo foi transcurrindo así, a nena foi medrando, pero ela non atendía nada, estaba ida totalmente, tiña a súa criada, coa súa cofia, con todo, ela tiña todas as atencións, pero non había maneira, vivía totalmente axena ao mundo allá ao mundo no que real, non? Entón chegaban a Festa das Areas, entonces dixolle o home, veña, vamos a Festa das Areas, que hai a romería, comemos ali despois da misa e vímonos tranquilamente, que é a primeira festa do ano así. Non vou ás Areas, aí ven que é unha festa que tal, que quedamos ali con parte da tua familia e os meus amigos, que non vou. Entón, claro, dixo, bueno, a ver si,
a criada, a ver se a convences ti. Lá foi a criada, que era a veciña, veña, muller, hai que se repor, hai que tal, eu non che teño ganas de festa. Bueno, veña, vou a misa e ao acabar a misa vimos. Bueno, veña, tú dixille a criada, fai algo de comer, que despois comemos algo e xa nos vimos despois da misa. Entón, nada, o camiño era este, claro, pasaban por aquí, ao chegar a igrexa, e todo o mundo iba dicindo, ai, que frade, ai, que trouxeron un frade, que prédicas dá. É unha maravilla escoitalo falar. Bueno, total, que entran a misa e nada máis o frade empeza a falar, ela xa casi se desmacha. Entón xa teñen que sacar da igrexa, estando salindo da igrexa xa ela xa mira así, mira pa él, e él cruza unha mirada con ela e quedase parado e non fala, non? Entón a xente como dice, ostra, que pasa? Que salio, pero bueno, como o home sigue, entón ela, pois, recupérase fora, e xa ao final era o Bastian, claro, estaba... Entón, ao acabar todas as misas, porque eran moitas, ela xa se quere vir, cruzase con el sale escopetado, e cruzan a mirada, e, bueno, pois aquilo foi un pálpito xa de, Dios mío, está vivo, e dicen, pois é ela, non? Entón, bueno, pois ao final decide ela, dice que non quere quedar ali. El marchou, e ela xa non quere quedar na festa, xa non quere irse, e convence ao marido de que se teñen que vir, que se hai que ir, entón, o home dice, bueno, pois va dindo ti, a criada e a nena va dindo que xa vos alcanceu, que eu vou quedar aquí a falar ainda cuns amigos e tal. Entón, a criada e a nena van indo, e ela vaise quedando atrás. Entón, a criada e a nena pasan por este cruceiro, e ela, aí un poquinho máis atrás, vai vindo, e ve que hai unha sombra aquí detrás. Entón, albisca algo e xa lle dá, claro, xa lle dá unha... xa intuye de que é o Bastian, non? E efectivamente aquí encontranse, e entón xa, pois, xa empezan a falar entre eles que non poden vivir xuntos, claro, dicen, mira, eu estou casada, teño unha nena, a sociedade que hai non nos vai permitir, nos fan dunha sociedade do século XIX. E el dice, eu estou, tamén son un fuxitivo da lei, a mí se me collen, dice, que vamos facer? Ti non podes, eu non podo, que vamos facer? Dice, pois, dice ela, pois voume contigo, fuxo contigo, deixo a nena, deixo todo e vámonos todos. E como vamos vivir fuxitivos da lei? Ti non ves que é imposible? Bueno, tanta discusión que colleu ela, dice, pois se eu non podo vivir contigo, morro aquí. Entón, traíalo un coitelo do pan e ela colleu-yo e clavou-yo daqui e clavou-no no corazón. E ela a ver que ela morreu nos seus brazos e dixo, pois eu senti tampouco quero vivir. E clavou tamén o coitelo e que morreron aquí os dous. E aquí encontraron os dous. Entón, é tradición das aldeas todas dos arredores, porque todas cando van a sair ao pasar por aquí, parar diante deste cruceiro e rezar un Padre Noso. Esa é a tradición, pero ahora ninguén se acorda desa historia. Pero, bueno, é unha historia que daquela, se tendes a oportunidade, no Tío Marcos da Portela está ben descrita por un bo escritor, entón aí ten moitas as para unha película.